¡Opa, sentiña la boa! ¿Sabes eso que teño aquí? Un viño branco, non é nada, non é bebida espirituosa, pero dos ricos. Para qué? Agora vos explico. Temos un rodaballo. E para este rodaballo imos facerlle unha salsa moi básica, pero tan básica como rica, e que está na historia da nosa gastronomía. Xa vedes os ingredientes, eh? Un allo, manteiga, fariña, pataca, unhas noces e unha cabaza. A cabaza e as noces casi podedes sustituíla, non? Por outra guarnición, un arroz, unha pataca. Aquí o importante da receita en sí é isto. O viño, un peixe, que neste caso é un peixe branco, un rodaballo, estas catro cosas. Para facer esta salsa de viño precisamos un bo viño galego. Sempre falamos de o que temos na nosa cociña, o branco ribeiro, o albariño, o godello, pero hai unha uva que é espectacular para facer. Sabedes que o punto de amargor imprescindible, non? De acidez, perdón, do viño. E para iso necesitamos ese punto, ese ideal, ese sabor afroitado, ese sabor rico. Pois unha uva tan característica, tan nosa, tan localizada, como é o branco lexítimo. E para iso, a quen temos? O mellor do mundo mundial, que eu que o consigo imposible. Rafa! Oído en San Mamede, chef, por suposto que sí, estamos aquí en Paderne, moi preto de Betanzos, onde se fai ese branco lexítimo. Porque se o chef quere branco lexítimo, nos levámoslle branco lexítimo. As súas ordes son desexos para min. Ou non era así? Pois aquí estamos co responsable desta adega, adega Casa Beade, verdade? Sí. En Paderne, con José Luis, que é moi novo, macho, cantos anos tes? 32 anos. 32 aniños, está aquí de responsable desta adega e do viño lexítimo. Que é o viño lexítimo? O viño, bueno, é o branco lexítimo, é unha variedade autótona desta zona de Betanzos, onde, bueno, estamos intentando recuperala, non? Porque non se abandonara, como se estuvo a piques de abandonar. Ah, estivo a piques de abandonarse fai anos ou mellor, estades vos recuperando, non? Sí, claro. Porque moitos coñecemos outras variedades de outros sitios de Galicia, de toda España, do mundo, pero aquí tedes o branco lexítimo. Sí. E que variedades leva? É pura de aquí ou como é? Sí, a variedade, o sea, o branco lexítimo é unha variedade única, sí. Entón, solo é aquí. Despois, aparte, aquí cultivamos outro tipo de variedades, non? Como cales? Como agudelo ou roibal, que sería o merenzao en outras zonas de Galicia. Ajá. Pero, bueno, branco lexítimo é unha variedade local de aquí, de Betanzos. Que fai especial a este viño lexítimo, este branco lexítimo? Bueno, este branco lexítimo é especial porque, bueno, é un viño que vale moi ben para a súa garda. Nos aquí criámolo con uns anos en depósitos ou barricas. Despois, pola súa acidez, manténse moito no tempo, fai no fresco, non? É branco? É branco. Non hai tinto lexítimo? Non. Vale. E porque sei que o noso chef, Xoanqui, enviou-me aquí, porque aquí está o mellor branco lexítimo, e aquí estou eu, como reporteiro recadeiro. Cal é o proceso do vosso viño? Como a todos os viños, supoño, non? Sí. É a vendimia? Nos vendimamos, sí. Despois, bueno, facemos un prensado, poñémoslo a fermentar en depósitos ou inoxidables, todo máis con mínima intervención, sí. Non utilizamos levaduras, nin... Todo o máis ecolóxico posible, non? Claro. E canto producides nesta adega? Porque é unha adega... Non é grande, non é industrial, é un pouco de quilómetro cero, ou produces moito e exportas? Contame. Nada, producimos moi pouquiños, sobre unhas 4.000 botellas. Ah, moi ben. Estamos intentando crecer con novas plantacións, pero a producción é moi limitada. Nos regulamos moito a carga, queremos producir moi pouco cunha calidad moi boa. Non? Fas branco lexítimo, pero tes máis variedades, non? Sí, aquí temos un mencía, que sería un viño tinto. Sí. Despois, branco lexítimo con godello. Con godello, sí. Mestura. Isto sería un 100% branco lexítimo. Ajá. E un agudelo 100%. Agudelo 100%. Sí. Pois eu, se me permites, creo que a Xoanqui vai lle gustar este o viño branco lexítimo 100% que precisa para a súa receita. Así que, José Luis,
podo leválo, non? Moi ben. Sí? Sí. Aí che vai, da boa conta del, chef, que sei que así vai ser. Graciñas. Gracias. Probalo non se pode, non? Sí. Sí. Vale, vémonos, eh? Branco lexítimo, como a min, que son un fillo lexítimo desta casa. Rafael Durán de todos los santos. Bueno, a ver a Cabrila, entón. Tes? Moito argalla, eh? Non paro, tío. Moito ya a testa este rapaz. Bueno, moi ben. Mirade, como falábamos, teño aquí as pataquiñas lavadas e como pensando como acompañar esta pataca, non? A pataca, bueno, cocida, asada. Neste caso, o vapor. O vapor dun caldo, de peixe, neste caso. Xa teño aquí preparado unha tixola para comenzar a facelo. Pois o que teñamos na casa, o que teñamos na neveira, como sempre cociña, de neveira. Que é o que temos? Un anaco de cebola, temos aí uns... Estos son allos porros, allo porro tenro. Un pouco de cenoria. E vai para aquí un par de cabezas de peixe e no vapor imos a cocer a pataca. Sabedes que a pataca é un dos mellores transmisores de sabor, é dicir, se coce con unto, vai nos ver a unto. Se coce con peixe, vai nos ver a peixe. E para que... E para conservar, son tan chulas as patacas que dixe, se as poñemos a ferver, o mellor rompen, abren, quitas a pele e tal. Entón, o que imos a facer é o vapor, un xeito moi interesante. Sempre falo del porque o fago na casa. Non solamente cozo as patacas moitísimas veces ao vapor, sino en calquera verdura. É un xeito san, doado de facer. O único que precisamos é o sí. É unha cousinha así, unha tarteira. E ademais, como son os diámetros coinciden, pois a mí váleme para un cazo, váleme para unha tarteira alta que teño así. É dicir, isto é imprescindible na cociña. E para mí, na miña cociña, desde logo, imprescindible. Bueno, comeza a falar o fuciño. A falar non, a escoitar o fuciño. Si, si, non, non me trabuco, non. Isto é o que nos di, que xa hai sabor aquí dentro. Xa comeza a pegar por aquí, interesantísimo, porque iso é o que nos marca de que temos os azugres aí dentro, pregados no fondo. Collemos auga, a suficiente auga como para que nos aguante os 20 minutos, aproximadamente 18 minutos que precisa a pataca para cocerse. E imos esperar un pouco, ainda non a poñemos agora. Sabedes que un caldo de peixe en 15, 20, 25, como moito 30 minutos está feito, non? Se botamos agora mesmo a pataca, vais a cocer en auga, ainda non deu tempo a coller ese arume. Entón temos que esperar a que se faga o caldo. De acordo? Nada. O que sí podemos ir adiantando é o corte da pataca, que eu vou non facer, como non vou facer? A ver, deixademe pensar. Vou non facer en cachelo. E que son moi chulas. Así, sin máis. Así, así, e listo. Son todas igualiñas, escollinas todas iguales, por eso fago un cachelo. Para facer o vapor sí que é moi interesante que todo o tamaño da pataca se xe igual. Se non, poñemos unha anteira e unha pola metade, a metade vai estar feita, pero esta non. Entón, que se xan iguales os tamaños. Por eso isto me dá opción. Pero se temos tamaño irregular, unhas máis grandes que outras, nada, cortamos en toros ou en liscos e tal, e listo, sin máis. Buscamos o mesmo tamaño e nada máis. Vou deixar esta, por iso de que están moi cuquiñas, así, non? Xa feitas. Isto, ponemos aquí, esperamos que levante o fervor, que será en na, e ponémonos a cocer a pataca. Ven. Ven para aquí. Imos a facer a salsa. Ponemos a lume, unha tixola, unha sartén, un caciño así como este. 6, 5. Manteiga. Aproximadamente, eu creo que isto, 100 gramos era isto, máis ou menos, non? Unha cousa así. Máis ou menos, sí, 100 gramiños.
Por aí, vou lavar as mans, vale? Isto de estar traballando cas manteigas, pois teño o trapo, pero a auguinha. Ben. Con rodaballo, con linguado, con un peixe branco, un abadexo. Xa fixemos aí atrás que gustou moito, polos comentarios e tal que a xente me paraba. Fixemos algo moi similar con especias. O que fixemos foi sin viño. Aquela vez non me acordo se lle botara viño, si, penso que si tamén, si. O que fixemos foi poñer a manteiga xa derretida nun bol. Especiamos a manteiga, todo eso con as especias que máis nos gusten. Nese caso, eu seguramente tiraría por... Pois tiraría mellor por unha alfábega, por algo, non me lembro ahora mismo como fixe, pero sal e pementa, entón, máis, dúas especies que máis nos gustan, o que facemos é pintar con esa manteiga a soya, o linguado, o que queiramos. Entón xa temos todo coberto, con un graso xa aromatizado. Se eso despois o marcamos unha grella ou facemos directamente na salsa con un pouquinho viño, queda espectacular. É moi doado de facer, moi fácil, moi fácil, moi fácil. Moi ben. E aquí temos que ter cuidado que non se queime, pero xa collemos un alliño, non lle vou botar. Podes botar unha cebola? Podedes. Neste caso en liscos o allo. Quero comelo. Quero que me aparezca na boca, pero quero que me aparezca dun xeito agradable. Para iso temos que facer así, vale? Lisquiños. Non podemos facer toros nin anacos grandes. É o único que lle vou a poñer, eh? O que decía, podemos botarlle unha cebola, un allo porro, quédalle tamén moi ben. Pero quero facer unha salsa de que merezca este viño, de branco lexítimo, que ten un sabor e un arrecendo espectacular. Non quero maltratalo. Esta culler de pau parece máis axeitada. Mirade, xa temos fervendo. Vou baixar un pouco. Xa temos fervendo o caldo que se vai facendo, vale? Ben, queda aquí un allo. O allo e... Oh! A manteiga, vale, diredes o que queirades. Oi, que enjorde, non sei... Joder, que rico está, eh? Agora, un cunco. Un segundo. Aquí o teño. Vou quitar esta escuma de aquí antes de poñer a pataca, eh? Os caldiños, isto é importante tamén facelo, eh? Quitarlle... Isto é a sangue que vai quedando, as impurezas que van quedando no peixe, nas carnes... Entón, sempre interesante retirálo todo o máximo que poidamos. Porque despois, aquí imos a facer o vapor a pataca. Pero cuidado! Este caldo vale nos para facer calquera outra cousa, eh? Non para o lixo, nin para a pía. Ah, no. Deixamos aí un pouquinho máis. O allo, o témolo listo. Ben, seguimos co chollo. Vou baixar aquí un pouco, porque imos torrar un pouquinho. Así, quieto. Pois, se pide máis, pide máis. Pero, polo de pronto, así. Vedes o alliño que xa comezou a tomar cor. Torramos un pouquiño esta fariña. Así, dándolle voltiñas, que non se queime, que non pega abaixo. Esta cor, estamos collendo. Estou no número 2 ahora. Baixei do 7 ao 2, estou poñendo o 4. E agora é cando incorporamos o viño. Máis doado que imposible, eu non sei xa. Imposible de facer. Repito, facémoslos. En esta chevo facemos a receita básica, que este moi rica. A partir de aquí, engadides, se me está ocurrindo agora, de que se metemos aquí unhas algas, vai darnos tamén un sabor a iodo. Collémolo viño. E verá cá. 4, 5... 6.
Vedes este caldo? Vedes esa burbulliña que vai facendo aí? Eso é o ideal. Nos caldos de peixe que vayan moi, moi, moi lentamente, e solamente ese tempo, a partir de aí, a espiña comeza a descompoñerse e podenos dar un sabor desagradable. Por eso nunca alargamos moito máis os caldos de peixe na cocción. Os de carne, todo o contrario. Se podemos facer así, pouquinho a pouco, e durante 15 horas, e non exaxero, os que tedes cociña de ferro, na esquiña da cociña de ferro, que oides metedes aí uns osos de charrete ou de nocello, metedes unha carcasa de polo, unhas verduras, 5 litros aí de calde, defendede a cociña de leña. Todo o día o deixades aí. Todo o día. E tedes aí un caldo de carne concentrado que é un espectáculo. Isto é o ideal. Quieto. Imos aló. Un bo vaso. Inda de pedir algo máis, eh? Que ben, que ben, que ben. Veis como pide algo máis? Vedes como pide algo máis? Oh, que alume, Dios. E despois, para acompañar este, que temos para acompañar isto? Unha copa de branco lexítimo. Un anaco de pan e que máis queredes, eh? Vede la salsa, non? Un poquinho máis. Aí está. Fu. Agora isto comeza a evaporar todo o alcohol, empeza a reducir un pouquinho e aportamos o sabor. Con que aportamos ese sabor? O bichinho. Co que vaya soltando o rodaballo. Vou retirar isto, isto váleme, pero isto vai para fora. Aí está. Voulle coller. Así. Así. E así. E imos ben, non? Cambiamos a tornas. Eso é. Este fígado o garzo, eh? Este fígado non se tira. Iso despois marcado nunha tixola con sal e pementa, ben marcadiño, despois con un garfo, machucalo nunha torrada de pan, podes poñerlle encima ou así directamente, o que queirades, eh? Moi ben, aí o temos, pouquinho a pouco, a modiño. Agora sí que xa podemos embarcar con cas patacas, eh? Xa o arrecendo é importante, sen tocar. Aquí non lle puxemos sal. Agora, vamos. Eu me resisto tamén a poñerlle, non me resisto a poñerlle un poquito de pementa, eh? Isto. Pementa branca. Moi ben. Continuamos. A cabaza. Por que escollín cabaza para facer? Unha tixola. Imos apartar os rabos de aquí. Imos meter aquí un trapazo. Eso é. Encendeuseme. Prendeuse aquí. Sempre pasa. Que hai a tecnoloxía. 8, 7. A pataca o 6. Isto vai a modiño. Tamén o 6. 6. Ben. Agora. Unha tixola. Esta. Esta gústame. No, esta. Vou cambiar pola maior. Sí, vou traballar máis cómodo. Van a ser unhos aros que temos que facelos aí. E temos que sacar eses azúcares que caracterizan a este tipo de cabaza. A cacahuete que lle chaman, non? Para iso, vosotros sabedes que estas cabazas por aquí non ten as sementes están aquí dentro. Entón, interésanos moito esta parte. Esta vai para unha crema, bueno, para unha crema, para unhas... que querades? Para unhas chulas... de cabaza, ben. A tixola ten que chegar ben o calor ao centro. Se facemos rodas así, cando chega aquí o calor, isto está todo queimado, non? Por lo tanto, pensamos no corte. Así vai quedar perfecto. Ben. Ben. E outra máis, veña. Aí o temos. Listo. Isto tamén para fora. Por aquí. E por aquí.
Non sei se deixalas así. Vou nas deixar así. E despois, en mesa, por suposto, lavada, ben lavadinha. Ademais, con estropaxo, vamos dándolle, cando está enteira, capel, non vai a coller agua aquí neste caso, así que non hai problema. Ben lavadinha. Vou non facer capel. Aguántasenos. Seis. Vai moi rápido aquí, eh? Catro. Quieto. Aí. Ben. Boa, o arrecendo que temos aquí, muchachos, mi madriña querida, que cousa rica. É sinxela, eh? Non me digades que... Agora sí que cando falamos de catro ingredientes, son catro ingredientes. Pero isto é un espectáculo, de verdad. Nunca deixedes de avanzar. Avanzar todo o que poidades en coñecementos de cociña, por favor. Non deixedes de facelo. Pero non nos olvidemos destes pratos. Please. Non nos olvidemos destes pratos. Ben. E como é doce, imos quentar ben. Vai, pegar un contraste co viño. Espectacular. Estar bom. De verdade, a boa. Estou esperando que quenza. Aí está. Moi ben. Imos collendo saborazo. Agora... Aí o temos. Unha... Cantar rodas como que irades. Eu creo que unha roda destas por comensal vai ben, non? Unha roda por cada tallada. Xa non me queda nada. Quédame empratar. O que me queda aquí? Ah, e bueno, despois... sabedes por outros programas que non paro de insistir en meter os froitos secos na nosa dieta, verdad? Pois ao final é o que íamos meter. E como as noceiras xa están por aí botando, bueno, xa están, xa botaron, as noces, que mellor con as noces para acompañar como froito seco. Sobre todo son tan galegas. Eu creo que non hai unha casa onde hai un cunco de noces do país. Casi vas polas aceras por aí, polas cidades, moitas veces. E podes apañar, non hai cousa máis bonita que ese xardís que ademais te dan os froitos, como podes en as noces. Bueno, amigos, amigas, deixademe nada, un chisquiño, rematar de facer isto, vémonos nun pratado, que vos parece? A ver, esperad un segundo, imos ver se isto vai collendo, non, ainda non colleu cor. Ainda non colleu, pero isto vai a coller un cor que vai a ser moi agradable, vale? Vémonos agora, nun chisquiño dun ollo. Aí vai. Nunha tixola con manteiga douramos lixeiramente o allo e incorporamos a farinha. Rustrimos un minuto e engadimos un vaso de viño branco lexítimo buscando o espesor da salsa. Embarcamos co peixe e deixamos cocer 8 minutos aproximadamente. Nunha pota con caldo de peixe, cocemos ao vapor as patacas e noutra tixola marcamos a cabaza salpementada. Empratamos cunhas noces e listo para comer. Moi ben. Un poquinho de perixel, por isto de que teño forto aí, hai que presumir del tamén, mirade. Xa puxen na pataca, aceite de oliva, sal, pimenta, perixel moito picado, remexemos e presentamos o peixe, manteiga, fariña e viño branco. Despois, co caldo que solta o peixe, témolo listo, de acordo? Non deixedes, por favor, de facer esta salsa. E se nunca fixéxedes, por favor, facela, porque está moi... Está moi, moi boa. É moi sinxera e doada de facer. Hasta outro día. E lembrade, o sorriso na cara e sede felices. Chao.